Esta situación que ven produciuse esta semana nas inmediacións do Hospital Provincial de Conxo, en Santiago. É o resultado levado ao extremo das tensións diarias por atopar un estacionamento en lugares especialmente demandados de calquera cidade ou vila galega. Hoxe imos afondar un pouco máis nunha realidade cotiá para que moitos concellos non dan coa solución e que, mal xestionada, pode derivar, como ven, en conflitos indesexados. A min deixoume aquí o marido, ahora eu vou esperar aí por ele, e ele vai aparcar, se ten donde, non ten que estar no coche hasta que haxa sitio. A veces es más fácil que me dejen aquí y entrar a mi cita a mi hora, mientras buscan aparcamiento que normalmente no hay. Hay que vir unha hora antes, é ter suerte. Aquí se entras antes das 8 da mañá, sí, se non despois ben ves. Estamos todos igual, como a vos, aí aparcados en doble fila. Boas tardes, venres 5 de decembro, benvidos ao Galicia Noticias. Os veciños de Trasmiras, en Ourense, viron cumpridos os seus peores presaxios e van quedar finalmente sen cuartel da Garda Civil. A confirmación chegou coa chegada dun camión de mudanzas ao cuartel para baleiralo dos enseres dos axentes. Nas rúas de Trasmiras din sentirse hoxe desamparados e inseguros. Que o peche pareceme moi mal, porque é unha oficina do Cuerpo da Guardia Civil que temos aquí, que sempre podíamos pedir un auxilio se fai a falta, cualquier circunstancia. Repercute na seguridade de todos. Eu como comerciante, pois precisamente sentireime máis insegura, supoño. É normal sentirse inseguros e sentirse de todo, porque quedamos sin nada aquí. Un novo incendio afectou esta madrugada o piso onde ardeu un cuarto o luns en Cangas. Contra unha da mañá, un veciño do inmoble deu aviso á policía local alertando do cheiro a queimado e do fume. Os veciños foron desaloxados de novo das súas vivendas. No interior do piso afectado non había ninguén porque a inquilina non puidera volver tralo primeiro incendio. Investíganse as causas deste novo, pero sospeítase que se reavivou o lume. Nos ponemos en contacto con la policía local, que está en el punto, pues abren la puerta y nada, ven que está ardiendo pues una habitación del piso que había ardido ya hace 3 días. Cuando llegamos, pues nada, estaba el tiro de escaleras del edificio lleno de humo. Se procedió a desalojar a los vecinos que estaban en los inmuebles por seguridad, por si iba más. Os veciños de Baldaio, en Carballo, respiran aliviados tras a apertura da canle entre a lagoa e o mar. Os mariscadores dan a campaña de Nadal por perdida por causa deste fenómeno natural, pero alo menos os veciños esquécense por un tempo dos anegamentos e as súas consecuencias. Houbo que mover unha gran cantidade de área para conseguilo, pero os resultados xa son visibles. Hai outros espacios que están máis humanizados e nos vemos obligados a facer esa intervención un pouco antes de que se faga de maneira natural. Caso de Baldaio ayer e hoxe e caso de Valdoviño pois na semana pasada. E no concello coruñés de Miño, tras 2 décadas de abandono e parálise, a urbanización Costa Miño Golf experimenta unha transformación. O número de residentes pasou dos menos de 300 aos máis de 1000 que están censados ali agora. Un resurdir para un proxecto que se vira afectado pola crise inmobiliaria de 2008 e polas cargas económicas debido ás débedas polas expropiacións que lle ocasionara o concello. Houve un cambio de visión da xente que vivía en pisos en cuartos, quintos, sextos pisos no cinturón da Coruña. Eu creo que viron isto como unha zona atractiva, con posibilidades de crecemento e además con os servicios bastante razonables. Muchos matrimonios jóvenes con hijos de la zona que se han venido a vivir aquí. Ya cambió ese perfil que era gente que la tenía como segunda vivienda y ahora es primera vivienda de muchos. Quedou en liberdade, pero imputado por homicidio imprudente o condutor do vehículo que presuntamente provocou o accidente mortal de Muíños. Onte detivo a Garda Civil tras dar positivo na proba de alcolemia. Pasou a disposición do xulgado de instrucción de Bande e a xuíza, como medida cautelar, retiroulle o carné de conducir. O brutal accidente producíase na noite do pasado mércores, chocaron 2 vehículos nunha estrada local na Baixa Limia no lugar de Porqueiros. Como consecuencia do impacto, faleceu a condutora dun dos coches no acto e, posteriormente, tras sufrir un paro cardíaco, o seu marido, ao presentarse no lugar do sinistro. A parella residía no lugar fronteirizo de Requiás, no concello de Muíños.
Hai 2 investigados por explotar obreiros estranxeiros e telos en condicións lamentables no Porriño. Estaban sen contrato nin soldo construindo vivendas turísticas en xornadas de 12 horas ao día. Vivían ademais sen as mínimas medidas hixiénicas e de habitabilidade. Estaban en situación irregular en España cando foron recrutados en Madrid para estes traballos. A Garda Civil investiga un home de Pozuelo de Alarcón como presunto autor e unha muller de Santiago de Compostela como presunta colaboradora necesaria. Por segunda vez nesta semana, os bombeiros tiveron que sufocar o lume orixinado nunha vivenda de Cangas. A noite pasada, como xa acontecera o luns, os veciños do inmoble tiveron que ser desaloxados pola fumareda que orixinou o incendio. Non comprenden que puido pasar para que o mesmo cuarto volvera a arder. A Garda Civil xa investiga as causas dun lume que non deixou, por fortuna, danos persoais. A pasada madrugada os bombeiros do Morrazo sufocaron o lume que se orixinou nun cuarto dunha das vivendas do entresollado deste edificio. Xa coñecían o espazo, xa que o luns atallaran no mesmo lugar o incendio que se iniciara nunha estufa de butano. Recibimos la llamada 112 alertando que olía a una vecina, le olía a plástico en el rellano de las escaleras de un edificio. Ven que está ardiendo pues, una habitación del piso que había ardido ya hace 3 días. Un colchón y ropa que tenían allí tirada por el suelo, pues volvió a arder, no sabemos el motivo. A vivenda afectada estaba baleira, a súa inquilina aínda non volverá a casa danada polo primeiro incendio. Os veciños non comprenden que puido pasar. Non sei que o outro día deixaron todo apagado e a dueña non estaba, a dueña do piso non estaba e non sabemos máis nada. Os veciños parecen rarísimo. Extraña, pero incomprensible. A inquilina do piso pues, declarou ali que había estado pola tarde, que estaba todo apagado, que non había calor ningún, que había estado un perito e tal. E pola noite, pues, a unha mañán, pues, avisaron de que se había reiniciado. Moitos dos veciños tiveron que ser desaloxados pola fumareda que causou o lume. Outros agardaron nos balcóns ata que os bombeiros ventilaron o inmoble. Estaba el tiro de escaleras del edificio lleno de humo. Se procedió a desalojar a los vecinos que estaban en los inmuebles por seguridad, por si iba más. Estamos a oír golpes nunha porta pensando que era alguén que estaba chamando a uns veciños e salimos o máis o meu fillo as escaleiras. Estaba a Guardia Civil dicindo que tiñamos que desaloxar xa. Non chegou a haber tanto fumo outro día, así que non mirábamos baixar por as escaleiras, pero onte non tanto. Eu xa non salín, ao abrir a porta e ver o fume, xa non salín, cerrei a porta, puxen algo debaixo e fume po balcón. A Garda Civil xa investiga as causas do incendio que desta vez non causou danos persoais. A última hora desta mañá, a Policía Xudicial alertou da posibilidade de que novamente se reavivase o lume, polo que Protección Civil procedeu á retirada do colchón queimado. E temos que continuar en Cangas porque ali os veciños da céntrica rúa Atrancos levan anos aturando as molestias dun edificio ocupado ilegalmente da Sareb. No edificio véndese droga, houbo incendios e mesmo morreu unha muller. Os veciños da zona temen que calquera día acabe producíndose un novo incidente. Son as últimas imaxes que gravamos no edificio Ribotril, un día sen incidentes. O noso arquivo está cheo de sucesos neste edificio de Cangas. Incendios, redadas contra a droga, mesmo venda ilegal do fármaco Ribotril. Cada día se achegan a adquirir droga moreas de persoas. Realmente ten que vir a policía local e máis a Garda Civil, porque aí non sei que pasará, eu miro aí as parellas dos corpos de seguridade do Estado, pero non sei por qué, pero debe ser que hai trifulcas dentro, entre eles. Porque aí había trapicheo, había concretamente incendios, e había moitas cousas que non gustan, lógicamente. Eso, además, xa levamos con este tema, levamos anos, non levamos un ano, sino levamos moitísimos. Os veciños teñen medo xa, tal, vai deixar as casas abertas, tal que historia, porque pola ocupación e todo, e polo todo o tráfico de drogas que hai. O caso máis grave, ademais dos incendios, foi a morte dunha muller de 54 anos hai 26 meses, no foxo do edificio sen rematar. Estaba nunha balsa de auga que os bombeiros tiveron que achicar. Sí, morreu unha señora no baixo e tal. Sí. Hubo detención, morreu unha muller Inés xa fai uns cantos anos,
Hai problemas, hai problemas. Ese edificio creo que en su día era unha promotora que pasou o Sareb non fai nada con el, hubo varias protestas, pues, temas de drogadicción, pues, todos os problemas que está acarreando ata agora. É un polvorín, non? É un polvorín, sí. Al final sí que hubo xente, estuvo a policía indo por aí, estuvo pues, a xente que estaba, hubo redadas incluso, pero bueno, creo que están de novo. Outro dos casos máis impactantes foi a redada contra o tráfico de ribotril. Houbo un detido e 16 investigados. Os veciños teñen medo de que pode ser o seguinte. A oposición canguesa e a do Parlamento Español pediron a Sareb que integre o edificio no proxecto Viena para facer alugueiros asequibles ou para construir vivenda pública. As mariscadoras de Moaña volven por Nadal a un areal que reservan especialmente para estas datas. É a praia de Meira, xunto á illa de Samer Talomeu, un espazo protexido ata esta campaña. Empezaron o martes e hoxe acompañámolas na súa xornada de traballo. De seguida veremos como resultou e coñeceremos o estado de prezos aquí no Galicia Noticias. A vixilancia no medio mariño leva unha nova aprehensión de polvo ilegal. O Servizo de Gardacostas de Galicia comisou 800 aparellos prohibidos na Guarda. Devolvéronse ao mar 30 kilos de cefalópodos capturados ilegalmente. Con esta última retirada de nasas ilegais, elevanse a preto de 15.000 as confiscadas na costa atlántica galega este ano. Unha actividade furtiva que pon en perigo a sostibilidade deste recurso mariño e a actividade profesional de quen traballa de xeito regulamentario. A auga vai ser a protagonista da xornada de hoxe en boa parte da nosa comunidade. Hai aviso amarelo por acumulacións provocadas pola chuvia en toda a provincia de Pontevedra e no sur da de Ourense. Como está arestora a situación aí en Caldas? Andrea, contanos. Sí, pois agora aquí a situación é de certa estabilidade, pero os efectos de David e a cuarta borrasca de forte impacto do que vai de temporada xa comezan a notarse na nosa comunidade. O temporal costeiro que comezou o martes vai se prolongar durante toda a fin de semana, pero as principais novidades témolas en canto ás precipitacións. Temos aviso amarelo na provincia de Pontevedra, de feito, aquí no interior é onde máis se van a notar esas fortes chuvias, e tamén en Ourense, onde na zona sur, nas comarcas da zona sur, é onde se van a notar as maiores precipitacións, concretamente na Baixa Limia. David tamén nos vai a deixar fortes refachos de vento no litoral norte da comunidade. De feito, está previsto que se active un aviso na Mariña Lucense. A ciudadanía pode estar tamén tranquila. Se algunha situación de risco hubera, xa estamos pendientes para emitir cualquier tipo de mensaxe ou información sobre posibilidades de desbordamento do río, que en previsión do que temos por diante, pois non se conta que haxa ningún tipo de problema. Imos agora ata a provincia da Coruña. No concello de Culleredo, a veciñanza do lugar da Corbeira expresa a súa preocupación pola seguridade viaria na avenida principal da localidade. Piden un maior control da velocidade dos vehículos que circulan polela despois do recente atropelo esta mesma semana dun rapaz de só 12 anos. Ao seu paso pola Corbeira, en Culleredo, a Nacional 550 converteuse nun punto de risco para a seguridade viaria. Así o manifestan os veciños da zona, que reclaman un maior control da velocidade e melloras na visibilidade preto dos pasos de peóns despois de que un rapaz de 12 anos resultase atropelado ao cruzar a vía o pasado martes. El problema es los coches altos, furgonetas que aparcan en materia que no permiten visualizar bien a los coches que suben quién está cruzando y quién no está cruzando. Yo soy testigo de que personas mayores, más que todo, que pasan muy lento y han querido pasar y de pronto ha faltado poco que nos atropellen. Vienen a muchísima más velocidad de lo que se debe, de lo que está marcado, vaya, que no es que lo digamos nosotros. Entre los coches y los monopatines que vienen, eso sí que si te enganchan, te llevan a rastras hasta el otro lado. O incidente foi o segundo atropelo na avenida de Vilaboa en pouco máis dun mes, e a pesar de que non houbo que lamentar vítimas mortais, os residentes aseguran que os sustos na estrada principal da Corbeira son unha ocorrencia común que precisa dunha solución.
Foi por iso que o Concello de Culleredo instalou lombos e novos semáforos en múltiples puntos da vía, medidas que para a veciñanza non foron suficientes en vista dos últimos accidentes. Puxeron semáforos en sitios absurdos. Hai semáforos allá arriba, bueno, se vais hacia arriba ya los ves. Hai semáforos que dices tú, ¿qué pinta este semáforo aquí? Lo normal es que ponga semáforos aquí en la vía principal. Un poco más de vigilancia, un poquito más de multas, pero no pasarse con el coche para ver el terreno y largarse. Pon multas. Donde tienes que pagar, siempre haces un pouco máis de caso. Son algunhas das solucións que propoñen os veciños da avenida de Vilaboa para tratar de incrementar a seguridade neste tramo da estrada e evitar novos incidentes como do pasado martes. Falábamos do seguinte tema en titulares, lembren o peche do cuartel da Garda Civil de Trasmiras, do que lles falábamos tamén hai unhas semanas, parece definitivo. Onte unha empresa de mudanzas retirou xa das instalacións municipais as pertenzas dos axentes da Garda Civil que prestaban servizo neste concello limiao da provincia de Ourense e tamén no veciño de Sarreaus. A veciñanza de Trasmiras está indignada, séntense inseguros e temen que a partir de agora aumenten os roubos e a delincuencia. O cuartel de Trasmiras quedou desmantelado. Os augurios da veciñanza cumpríronse, xa non teñen o servizo da Garda Civil. Que o peche pareceme moi mal, porque é unha oficina do Cuerpo da Guardia Civil que temos aquí, que xa podíamos pedir un auxilio se fai a falta, cualquier circunstancia, e así se o quitan, pois non mandan. Teremos que acudir aos demais lexos. Me parece mal, porque iso é unha cousa necesaria para que nos protejan, porque xa hai bastante roubos. Pois moi mal, porque repercute na seguridade de todos. Eu como comerciante, pois precisamente sentireime máis insegura, supoño. E bueno, é o que decidiron, está decidido. Que vamos facer? Xa protestamos o que pudemos. Foi onte cando, malia as protestas, retiraron o mobiliario e os obxetos dos 8 gardacivís que aquí traballaban. Por desgracia, tuvemos que ser testigos os veciños de Trasmiras como un coche de mudanzas viña ao cuartel e se levaba todo o inmobiliario que nela había. Eu intento atopar algunha explicación, pero non a teño. Dende a subdelegación do Goberno din que o peche debe ser unha cuestión de seguridade laboral. Polo estado deplorable, engaden do cuartel, que supón un risco severo. Por este motivo, trasladaron os axentes a Verín e Vilar de Barrio. Os tariles e tal, sintes outra seguridade. Non é normal que pechen isto. Cualquier problema que tiñas, podíalos chamar, circulaban por aquí continuamente, vigilando, e agora cada vez hai máis roubos. Seguramente ao saber que non hai vigilancia, seguramente aumentarán. É normal sentirse inseguros e sentirse de todo, porque quedamos sin nada aquí. A subdelegación do Goberno insiste en que o servizo queda garantido con oficinas móviles de atención cidadá e coa presenza de patrullas. O Concello de Trasmiras ofrece outro edificio municipal mentres non se rehabilita este, pero asegura non recibe resposta. Se queren desfacer do cuartel de Trasmiras, pero non solamente do cuartel de Trasmiras. Estou seguro de que o seu plan é desmantelar os cuarteles pequenos do rural, porque o que lle interesan é as compañías. A esencia da Guardia Civil é o rural. Na provincia de Ourense, co peche deste cuartel quedan 31. O apoio e a solidariedade dos veciños foi fundamental para que unha parella de valencianos volvese a abrir o seu restaurante. O primeiro que tiveron, situado no Courel, quedou destruído por un incendio. A desgraza serviulles para constatalo a prezo que os veciños sentían por eles. Agora teñen outro establecemento desta volta afincado no concello de Quiroga. Encontramos a Laura e Jaico nunha pausa no seu traballo. Esta parella de valencianos son os donos deste restaurante de Quiroga desde hai uns meses. É o segundo que abren logo de que un incendio arrasase o que tiñan anteriormente no Courel. Se volveron a emprender foi polo apoio dos veciños. Fue muy duro, no sabíamos qué iba a pasar con nuestra vida, porque al final perderlo todo te hace replantearte muchas cosas. Pero realmente el apoyo de la gente fue lo que nos impulsó a vuelta. Luego ya era como, es imposible no hacerlo, ¿no? Al final es el motivo principal para volver aquí, sí. Es crucial el cómo te hacen sentir en familia. Desde el principio pues se implicaron muchísimo, tanto donando ropa, hicieron un crowdfunding para recaudar un poquito de fondos.
En Vieiros, en Casa das Tecedeiras, también nos hicieron una fiesta benéfica con una andaina solidaria. Fue algo muy, muy bonito. Luego cada uno pues aportó, quien hacía cremas, una cestita, todo el mundo aportó un poquito lo que podía. Levaban un ano co seu restaurante aberto no Courel cando un incendio o calcinou por completo. Perderono todo menos os ánimos. Sorprendidos porque al final llevábamos muy poco tiempo. Aunque sepas que diariamente están ahí para apoyarte y para ayudarte cuando te pasa algo tan duro, ¿no? Vimos un vuelque emocional muy fuerte, una comunidad moi bonita. Desde primavera teñen este outro negocio onde Jaico aplica os seus estudos de cociña nun establecemento tradicional do mundo rural. De novo, amosa o seu agradecemento aos veciños. Aquí la gente también te aporta muchísimo, hay muchos vecinos que te intentan ayudar, tanto con sus huertos, con tomates, con patatas. Al final es una zona que ya te digo, el cariño es mutuo y es lo más bonito del día a día. Al final por dinero no eliges una zona rural, una zona despoblada. Creo que es muy importante el hacerte sentir en familia y es lo más bonito de aquí. Aquí es una zona que en el turismo funciona muy bien en verano, pero durante el resto del año sin tus vecinos no hay negocio. Sen vencellamento previo co lugar, Laura e Jaico confesan que se sinten como en familia. En Miño, tras case 2 décadas de abandono e deterioración, a urbanización Costamiño amosa sinais de transformación. Agora é vista por moitos como unha segunda oportunidade para un proxecto que naceu con grandes expectativas pero que se viu afectado pola crise inmobiliaria no 2008. De feito, pasou dos menos de 300 residentes aos máis de 1000 que hai xa censados. Esqueletos de formigón, parcelas en uso e rúas baleiras son imaxes dos primeiros anos da urbanización Costamiño, concebida no 2004 como un gran proxecto residencial con centos de chalés canda a un campo de golf. 3 anos despois comezaron a chegar os primeiros propietarios. Sensación de inseguridad, abandono, no se sabía cómo iba a terminar todo esto. A veces daban pena el poco mantenimiento que tenía la urbanización. Un ano despois chegou a crise inmobiliaria e con ela a parálise desta urbanización. E houve xente que abandonou as súas casas, as vendeu e incluso se foron fora de Miño. Veo incluso a liquidación de Fadesa, que foi no ano 2010-2011, e despois viñeron as sentenzas en contra do Concello, porque foi declarado responsable subsidiario para pagar os xustiprecios que os tribunais lle dieran a razón aos expropiados. E a débeda en total alcanzou uns 25 millóns. Fadesa nunca pagou. O Concello foi responsable subsidiario, o Concello acudeu a préstamos do Ministerio de Facenda e, ademais, despois, a posibilidade de negociar o plazo de pago dos préstamos. Iniciouse con 10 anos de plazo de pago e agora che podo dicir que en sucesivas negociacións chegamos hasta o ano 2060. Porén, nos últimos anos houve unha gran transformación na zona, algunhas promocións paralizadas reactiváronse e a contorna comezou a coidarse, un novo auxe que foi impulsado pola pandemia. Eu creo que viron isto como unha zona atractiva, con posibilidades de crecemento e, además, con os servicios bastante razonables. Na actualidade, esta urbanización está xa nun 90% de ocupación. Se está facendo xa excavación para construir novas casas, hai moita demanda de terreo, estamos dando de orden de 4 ou 5 licencias á semana. Esto ha pegado un cambio radical para bien. Venimos más en verano, pero siempre que hay un puente, somos de Madrid, siempre que hay un puente solemos escaparnos. Tener en breve parece ser un supermercado grande, que eso le va a dar mucha vida y ¿sabes? O sea, eso va a ser fantástico para la urbanización. Agora, todos os que apostaron por este enclave confían en que, tras unha longa garda, Costamiño recupere o pulso. Achégase o Nadal e as mariscadoras de Moaña regresan ás praias coa vista posta nunha suba de prezos que polo de agora non notan. Tamén se queixan da escaseza de marisco e iso que deixaron algunhas zonas reservadas para estas datas. Iria, contanos. Pois sí, contra a chuvia, a néboa e madrugando tremendamente para conseguir traballar na baixa mar, as mariscadoras de Moaña volven ás praias cos ollos postos na campaña do Nadal e fano traballando en areais como este de Domaio ou o de Meira, que teñen reservados para esta época na que vai subindo os prezos de cara ás festas, aínda que non tanto como lles gustaría. Tamén nos din que hai moi pouco marisco nos areais e que tardan moito tempo en coller os cupos. Despois do parón da toxina, as mariscadoras de Moaña retomaron a actividade nos bancos que reservan para o Nadal. Facemos como un pequeno barbecho, ¿no? Como se fai en terra. Deixas unhas zonas sin traballar, traballas outras e vas rotando. Tenemos siempre zonas más o menos un poco más reservadas hacia estas fechas, que es donde estamos aprovechando para trabajar estos días. Lo que pasa que los precios no acompañan.
Esta semana tocoulles traballar baixo a chuvia e con pouca luz para aproveitar a baixamar nas praias de Meira e do Maio. Fixaron cupos pequenos para non esquilmar os bancos, pero así e todo, leva tempo completalos. Conseguir o cupo costa un huevo. Costa un huevo, porque non hai moito. A coller fina botamos toda a mañán e mira que teño eu. Esta é a fina que levo. Non levo ni 1 kilo de fina. O marisco non medra como antes, non sabemos se é falta de alimento ou temperatura da agua ou suciedade ou todo xunto. Pasado o control e a selección por calibres, as ameixas póxanse pola tarde na lonxa de Vigo, onde os prezos, din, están a ser discretos para a época do ano. Aseguran que o problema está na entrada de marisco de fora. Que só hai que ir ao supermercado para ver. Que ven de Francia, ven de todos lados. Teño outro precio que non ten a nosa, pero non hai comparación da ameixa da ría á ameixa que ven da fora. Non se pode comparar. E xa vedes en que condicións traballamos. A la gente lo que quiere es comprar barato. Y muchas veces hasta tiene la etiqueta de Galicia, porque a lo mejor se elabora aquí y lo pasan por marisco gallego, pero non lo es. Explican que agora mesmo teñen menor prezo que no verán, cunha media de 16 euros o kilo de xapónica e 49 o de fina. Agardan que a medida que pasen as semanas, as cotizacións suban e con elas suban tamén os ánimos dun sector que acumula momentos difíciles. Hai uns días estivemos na Lagoa de Baldaio, en Carballo. Lembren esta intervención da nosa compañeira Reyes Rego. Están afectados e case incomunicados porque esta Fíxense ben que está coa auga literalmente polos xeonllos e a carón do muro dunha propiedade. Está completamente inundada. Son prexudicados tamén os propietarios dun camping que hai a escasos metros porque a eles entrolles de cheo a auga nun almacén que teñen. O que reclaman... Pois hoxe volvemos ver se cos traballos de apertura da Lagoa ao mar cambiou a situación. Ester, estás no mesmo punto e a situación é ben distinta. Xa vedes que é unha situación ben distinta porque si nestes últimos días podía haber aquí cousa de medio metro de auga, evacuou case completamente dende onte cando quedou restablecido ese canal que comunica a Lagoa co mar. Aquí quedan, xa vedes, pois charcos, queda unha boa lameira, pero os veciños xa respiran máis tranquilos. Os que non están tan tranquilos son os mariscadores da Asociación da Lagoa. Arranca a campaña de marisqueo o próximo martes e xa a dan por perdida. Os mariscadores da Lagoa de Baldaio seguiron con atención os traballos para volver a abrila ao mar. Celebran ver correr de novo a auga polo canal, pero despois de 5 meses con el pechado, temen que a auga doce arrasara o marisco. O berberecho, a mexa, eso, supoñemos que morreu todo. Van vir pa semana mariscar, ou vimos vir mariscar, e penso que non... As expectativas son moi malas. Que pode haber? Eu penso que nada, conchas e pouco máis, porque, vamos a ver, faltaba a auga, non había salitre, non había comida, non hai nada. É un problema crónico. O mar vai creando unha barreira de area e pecha a lagoa. Cando o río baixa con forza pode desfacela, pero este ano houbo que axudala con máquinas, porque a auga da lagoa xa chegaba ás casas. Estuvo complicada a situación porque, empezan a aparecer un pouco, o primeiro escenarios de inundación de camiños, si nos vemos obligados a facer esa intervención un pouco antes de que se faga de maneira natural. En as casas afectadas, día de celebración. ¡Qué alegría! Que nos ha tocado la lotería este año. Ya no tenemos que saltar el muro, ya lo primero, y lo segundo, ya podemos andar felices por aquí. Ya salen los vecinos. Cando vou para a cama sempre veño mirar, xa iba un poquinho máis para baixo. Non, xa notei que hoxe pola mañán, cando me levantei, xa respirei un pouco mellor. Baixou porque ese é un cal. Non se vía. Non se vía para nada, todo agua. E bueno, xa menos mal. A ver canto dura. Confían en que mellore tamén a situación cos cheiros e os mosquitos. Abriron a porta da casa e aos 5 minutos está a casa invadida, pero invadida pola noite, polo día non, polo día andan por aquí. Está todo lleno de mosquitos. Ahora tendrán que venir a rastrillar todo, a ponernos todo un pouco bonito. De momento o fluxo entre a lagoa e o mar quedou restablecido e agardan que se restaure tamén o equilibrio deste ecosistema, incluído na rede Natura 2000. Estacionar nos arredores dos hospitais é un imposible que ás veces pode acabar mal. A imaxe que van ver é a deriva da desesperación de 2 conductores por facerse cunha praza para chegar a tempo á cita médica. Xa empezan mal
e acaban bastante peor, chegando ás mans. É a imaxe da frustración levada ao limite no aparcadoiro do Hospital de Conxo, en Santiago. Non sei o que hai, chegache, méteche así e depois que lle faz? Pois nada, tens que te marchar, porque se non armas unha bronca, pa qué? Hai que respetar o que estea antes, como este señor. A trasfega de coches e de pacientes nos aparcadoiros dos hospitais galegos é constante, pero faltan prazas e sobran enfermos. A pobreza, unha pobreza dos peores. Ven un con enfermo, a min deixoume aquí o marido, agora eu vou esperar aí por ele, e ele vai aparcar, se ten donde, se non ten que estar no coche hasta que haxa sitio. Coches buscan a vida, aparcan onde poden. Mentre non veña a grúa e os leve. A grúa non vai porque é un recinto privado no que a policía local non ten competencias. Aquí rexe a lei do máis hábil. E cando vexo que ven alguén con chaves, pregunto, "Este vai sacar o coche?" Si, en donde o ten ali? Está facendo eso, esperar a ver e que teña suerte de que ese non che teña o sitio ocupado por outro. 3. Eu para estar no coche e eles para ir adentro. Muchas veces es más fácil que me dejen aquí y entrar a mi cita a mi hora, mientras buscan aparcamiento que normalmente no hay. É a carioca que se morde a cola porque sabendo das complicacións que hai chegan moito antes da hora, sen tempo a que saian uns da consulta para aparcar os seguintes. Eu, xa veño con media hora ou 40 minutos de antelación, porque entre que deixo a miña nai para 20 minutos para aparcar ben, con pouco de suerte. Hai que vir con unha hora de antelación ou máis, para estar aquí, solamente para facer o tonto aquí. Se hai sorte, bingo. Salgan aí dos señoras que hai, pois por lo menos a ver si non perdo a cita. Ola, o chus tamén, pero ali hai outra cousa. Sabe por qué? Voulle dicir a verdade, porque hai un parking, págase, pero ao menos vai para ali. Págase, pero barato non é. O outro é para os que levan coches de alta gama, senón xa nada. Que nós temos vido algunha vez a pagar aquí a 9 a 10 euros na mañán. Despois da queixa queda tirar de resignación porque a solución non ven e chegar ás mans non é bo plan. A pataca da Limia sométese ao xuízo dos consumidores durante esta ponte festiva. Celébrase en Xinzo o concurso Patapas. Como o seu nome indica, son tapas elaboradas co produto estrela da Limia. É a terceira edición desta cita gastronómica que pretende enxalzar a pataca da Limia. Os que participen neste certame poderán probar distintas tapas, distintas elaboracións que demostran a versatilidade deste produto. Concretamente, empregan a pataca de calidade, a que está emparada polo selo da Indicación Xeográfica Protexida. O gañador do ano pasado repite nesta nova edición co mesmo concepto. É un trampantojo, nós sempre traballamos o trampantojo. O ano pasado fixemos un curucho salgado, fai 2 fixemos un gofre, e xa non vamos facer un café. Vamos facer un café con un pouco de comicidade e vamos a chamar o café Miro Pereira, porque literalmente leva mondas de patata. Moi bueno. Neste outro local, a pataca vai da man dun aliado profesional, un polvo á feira deconstruído, cos seus cachelos, pimentón e aceite de oliva virxe. Vamos ahora encher a manga co puré de pataca, cocidiña na auga do pulpo. Hola, rapaz! A pataca é o fío condutor deste concurso, concretamente a pataca de Galicia, co selo de Indicación Xeográfica Protexida. Trátase dun proxecto de economía circular, promocionar a pataca dándolle vida á hostalería e ao comercio local. Hai un monto de 3.000 euros en premios que se ten que gastar no comercio local. Creo que hai premios de 250, hai 4 premios de 250 euros, hai 6 de 200 euros, hai moitos premios e, claro, lóxicamente ten que ser invertidos outra vez no comercio local. Para optar aos premios hai que ir enchendo o cartón de selos, un por cada tapa. Aparte de que lle poñemos nos moitísimo empeño en que salgan os pinchos máis ricos que podamos facer, sempre é unha maneira de aportar tecido a nosa vila, de facer tamén relacións con os demais veciños. Gústame moito porque para que se anime o pueblo é unha forma distinta de promocionarnos, non só en Troiro, tamén temos a pataca. O formato do concurso é máis concentrado que en edicións anteriores, 5 días ata o final da ponte. Luís e Dolores son un matrimonio vigués con moi reducida mobilidade que levan máis de 5 anos pelexando porque rebaixen polo menos unha das beirarrúas das proximidades da súa casa. Para ir ao centro de saúde, ao supermercado ou á farmacia, teñen que atravesar polo medio da estrada co evidente perigo que supón.
Temen morrer antes atropelados que de polas súas doenzas. Así é o día a día de Luís Felipe e da súa muller Dolores. Teñen que circular pola estrada coas súas cadeiras eléctricas, porque nesta zona da Doblada en Vigo, na Rúa Águia, non están as beirarrúas rebaixadas. Atrapado totalmente, porque bajamos tanto mi mujer y yo, que ella está discapacitada también, queremos ir al centro de salud, queremos ir a un supermercado, tenemos que pasar por la carretera frente a los coches. Y a la vuelta lo mismo, porque ahora no hay ni una sola rampa para subir. Levan 5 anos pedindo que se lles faga polo menos unha rampa aquí, pero non o dan conseguido. Luís Felipe mesmo abordou o alcalde 3 veces na peonal do Calvario. La policía local vino, levantó varias veces atestado, pero seguimos igual. Vinieron hace 5 años, vinieron del ayuntamiento, los de urbanismo, sacaron unas fotos, seguimos sin saber nada. Hace 2 meses vinieron otros del ayuntamiento, sacaron otras fotos y sí, lo que pasa es que va a haber que mover las alcantarillas. Bueno, pues sí, y nada, seguimos igual. Y los coches un día nos van a llevar por delante. Con el alcalde estuve 3 veces ahí en la peatonal del Calvario. Sí, no te preocupes. Nota. Me tomaron nota, me tomaron el nombre, DNI, teléfono y seguimos igual. Temen morrer atropelados e non polas enfermidades que padecen. A muller de Luís Felipe ten unha esclerose múltiple que a deixou encamada boa parte do día. A ver, hasta que un día nos lleven los coches por delante. A ver se os Reis Magos. Sí, los Reyes Magos igual nos mandan para el cementerio. Porque un día un coche nos va a llevar por delante. Y por aquí pasa gente con bebés y todo, no pueden subir los carros, bajarlos, gente en silla de ruedas que tampoco puede. O ideal, lóxico e normal sería que todas as beirarrúas tivesen rampas, pero Luís Felipe xa só pide unha para non ter que arriscar a vida cada vez que sae á rúa para facer un recado.